Tempada primavera-verán en Moda Ramos. Como siempre, las mejores marcas, los mejores precios. Una amplia variedad en la que atoparás todo lo que buscas en todos los estilos y para todas las edades. Atención personalizada y asesoramiento. A mayor tienda de moda do sur de Lugo. Ven a Moda Ramos en Taboada, en Monterroso. Até Viena, que un estado interior está máis perto do mar que Madrid. O músico e estudoso Xurxo Souto estivo sábado en Chantada para chegarnos ao mar. O establecemento Ubuntu Refugallos foi escenario para a presentación da súa última obra literaria Contos do Mar de Irlanda, a través dun acto que baixo o título Océano para Terrícolas pretendeu ser un coloquio pequeno concerto. Un nutrido grupo de veciños quiso estar presente neste orixinal acto no que Souto falou do pouco que sabemos dos nosos mares e da nosa relación con eles. Neste libro, editado por Xerais, o autor achega dúcias de relatos, historias mariñeiras de alta e baixa mar, de pescadores e de naufraxios. As historias rescatadas que trouxeran á terra diferentes protagonistas nunha obra publicada o pasado ano e que está a gozar de gran acollida.